señoras, señores, son as 7 menos 10 da tarde. Bueno, pasa das 7 menos 10 da tarde. Aquí estamos, cociñando, como sempre, en directo na televisión de Galicia, cociñando no Voltas co Prata. E hoxe prometemos que imos facer o programa completo, Vale, hoxe, de verdade, hoxe non van ser solo 10, 15 minutiños, non. Hoxe vamos estar aquí a media hora do Voltas co Prato cociñando. Por certo, se non nos seguides nas redes sociais, e se onte non vistes o programa, en @Voltas co Prato tedes pendurado o gañador ou gañadora do sorteo, Sabedes que agasallamos un libro maravilloso do Voltas co Prato, así que, por favor, entrade no Instagram porque aí está o gañador ou gañadora. E atención, Galicia, porque hoxe, no Voltas co Prato, temos a dous... Xente con xente, ai, hoxe, no Voltas co Prato, que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Aí está. Xulio, Begoña, Xulio, Sí, Capicúa. Sí. Que tal, como estás? Moi ben. Bueno, taredes esfolaos despois do traballo que fixestes onte, Non, estar esfolado ti do que fixeche ti. Sí. Bueno, Nos fixemos o traballo igual, Bueno, home. máis rápido. É que onte, claro, antes que a nós falou o presidente. E foi por o- fomos nós. Dos hotelero. Claro, foi o noso telonero, exactamente, sí, o telonero foi o presidente. E por fomos nós nun concentrado, nun rápido, non? Sí. Temos acuses de recibo que facer, por certo, e teño que facelo porque esta fin de semana tuve un compañeiro de aniversario, a Pablo, de Marrozos, sí, e a súa moza, súa parella, díxome, por favor, tesnos que mandar un saúdo no programa. E eu, pois María, de verdade, tes ganado o ceo. Un bico para os dous, para Pablo e para María, parabéns, Pablo, un aplauso, veña. Moi ben. Maravillosos os dous, que se portan moi ben. Ademais, Pablo fai unhas churrascadas na súa casa, ali en Marrozos. Xa me parecía a min, que Por eso son había amigo del. papatoria. Por el interés de que era Andrés. Por eso son amigo del. Bueno, queredes cociñar? Sí. Apetecemos. Claro. Pois, a ver que nos trae José de Lugo. Veña. Hola, boas tardes, son José, veño de Lugo. Quería pedirlles aos nosos cociñeiros si nos prepararan un bo peixe. Gústame bastante os salmonetes, casi sempre ao forno, con unha boa camiña de verduriñas, unhas pataquiñas, un poquinho de viño, aceite, laurel, salen riquísimos. Eu penso que se lles vai ocurrir algo moi bo, porque calquera dos dous son uns cracks. Quero mandar un saúdo a todos os meus amigos de Lugo. Un aplauso a José de Lugo, que está con nos, con a Voltas co Prato Televisión de Galicia. Moi ben, Espera, que está soando. Que trampa é esta? Este é un pouco trampa, Que listo, José, José Salmonete, Salmonete, De ajete será... Salmonete eres majete, di a canción. Non sabía. Salmonete eres majete. Bueno, José de Lugo que nos decía que quería por salmonete, que é un peixe que, vamos dicirle verdad, barato non é. No. No, pero Barato é unha maravilla, Pero está moi bo. Está moi bo, moi rico, moi saboroso. E ademais, como mañán é o día do traballador e da traballadora, por mí, para nós que o merecemos, que traballamos Ti non moitísimo... terás a pouca vergonza de celebralo. Cala a boca. Nós que merecemos, por favor, facer un salmonete, non? Para a Home, xente da casa. ademais de e para os tratar dos especiales té, da casa. Mira que salmonete. Preciosidade, Xulio Mato, que vas facer con ele? A ver. Pois mira, é bueno fritir. Ostras, E despois vou facer unha salsiña de laranxa. pero non serás trajalo. No, xa verás como non. Non? No, Seguro? casa super ben ca laranxa. Vale. Queres que saque a laranxa? Sí. Se o diste eu fime, vale? Pois Xulio vai facer un salmonete fritido con salsa de laranxa, Begoña. E eu vou facer un salmonete cun caldiño, así, da súa espiña, e pois tamén vai ir un pouquiño frito, para que quede así un pouquiño crocante, e rematado nese caldo. Claro, ves, parece que como queda un guiso. crocante e meloso. Como un guiso, non? Espectacular. Non che vale po día do traballador? Pois po día da nai. O día da nai, Dous. Po día da nai. que é este Dous domingo. salmonetes gastas. Claro. Moi ben, moi ben. Está moi interesante o asunto, Está moi interesante. Señoras, señores, cociñamos salmonete no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez, que ela traballadora non é xefa. Sí, xa, claro. Sí. Por que non lle fas a todos os teus traballadores e traballadoras unhos salmonetes aí? Por tampouco hai tanto problema. Para celebrar o Bueno, día do traballador. Tú hai que dar ejemplo. Se eres bo jefe, hai que traballar. Vou tirar isto aquí. Xa sei que me teño que poñer co peixe, señora directora. Pero voulle tirar aí cun gallo. Non lle far nin caso a señora directora. Sí, mira, vamos a poñernos para ver lo malo, vale? Vale. Vamos a ver lo malo. Vale limpar. Vale, neste caso é grande, vale. Normalmente na cociña son moi apreciados tamén os que son un poquinho máis pequeniños, vale. A min hai que interésame que sea un poquinho máis grande por o tema do... Sí. De que vou a freílo Ten cuidado, por boa... Berto, temos que- Home, peso te teño aí ao lado, Vale, vigila pero algo. eu non estou atendendo isto. Non, xa o sei, que non é Por tú. eso.
bastante fas. Bastante fago. Este está sendo o meu día do traballador. Bueno, a xente da casa que nos chame é 664-483419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Queredes falar con nós do salmonete, do día do traballador, do día da nai, queredes mandar bicos apertas o que queirades ás vosas mamás, por favor, aquí está o teléfono da Televisión de Galicia, o teléfono da Voltas co Prato, para que vos portedes ben por unha vez no ano. Por unha vez no ano, verdad? Aquí dixes a tua nai, mamá, quer? Claro que sí, home. Pero é que, ademais, hoxe hai unha cousa moi curiosa, Unha cousa chulísima pasa neste programa. Que pasa? Hoxe temos a persoa máis importante deste plató de aniversario, Juan Tex, parabéns! Juan Tex, aí está, non contaba, Non contaba, Juan. Esa persoa que están vendo vostedes na súa pantalla é unha das persoas máis importantes deste plató que fai que todo funcione. Menos mal. Probablemente tamén fora o responsable do apagón, pode ser. Vamos facerlle o salmonete para él. Por supuesto que sí. Aí está. No, de feito, él sería o que arreglaría o gran apagón. Seguramente. Sería o encargado. Posiblemente, non tería problema en arreglarlo. Sí. Vale, veña. Xa te tiño explicado moitas veces como se fai o derlome destes peixes ovalados. Vale, entón o que facemos aquí é meterlle aquí o coitelo, sempre apretando contra a espiña. E agora aquí metémoslle así. Entón xa vamos a sacar o lomo inteiro, mira. Olé. Ves? Sae todo xa. Sae todo. Mira, que este peixe é tan rico, tan bonito. Sí. Ten moita espiña, polo que vexo. Mira, ten a mesma espiña con a lubina. Ah. Exactamente igual. Mira, sacamos o lomo inteiriño, velo? Buah, que pasada. Entón agora o que vamos facer aquí é, vamos a sacar esta barriga. Non Vale. che gusta esa barriga, non vale. Home, no. caldo. Po caldo quedanos ben, pero por resto nada. Vale, aquí o que vamos a conservar é estas espiñas aquí centrales, que nos faría falta pois unha pinciña Para ir sacando. Para ir sacando e así. Tamén hai unha forma que así, se faz así, Pasa que así. perdes un poquinho do peixe, pero bueno, neste caso non vai pasar nada. E se eu chego á peixería e lle dixo, quero que me quiten as piñas, quítenche. Sí. Home, tú Ese non isto se non o quita. fagas na casa porque non se pode facer. Non está indicado pa xente que non pode. Por menos. Estaba dicindo de broma, O sea, se alguén pensa que está dicindo en serio, no, estaba dicindo de broma. Parecido en serio. No, que o podedes facer vos na casa, eu non vou facer. No, tú non. O resto de xente sí pode facelo, Sí, non? sí, hai xente que sí. Vale, Tú, mellor, que vayas á pescadería e dices, por favor, señora peixeira, derlómame un salmonete. Pois a próxima vez que compre un salmonete vou ir a ti á casa. Vou cruzar todo o jalín. Pero é mellor que xa cho derlomo, xa cho fago. A ver, Bego, que vai ser? Un guiso, entendo? Nada, non? o que vamos a facer é eso, un guisiño, tipo suquet, vale? Que é un guiso así con tomatiño, e por vamos facer unha fritada con pan, con amêndoas e un poquinho de azafrán e un poquinho de pimentón. Ostras. Que vai quedar super rico. Material do bo. Está tan boa esta receita que Xulio Mato sabe que non ten nada que facer e veu aquí. A nivel de Begoña. Quero formar parte desta receita. Por eso Queres ir estou aquí. fala? Vamos, vente. Vamos con Xulio Mato, anda, que reclama a miña presencia, porque a súa vida non é nada sen min. Bueno, de feito, o 90% da miña vida é sin ti. Que é verdad. E pásalo fatal. E paso fatal. Non me chega ese 10%, non me chega Non ese te 10%. chegar aquí e dir, por fin vou ver a Cañón. Por fin. E chego e digo, a que hora chega, a que hora chega? E despois dis, me cago en Dios, xa chegou, que pesadilla. Xa me chega tarde. Veña, vamos. Mira, eu cortei, vouche reconstruir o meu bicho para que non te perdas, vale? Para que non te, este é para que non Por te perdas. Pepe, podelo pedir por fascículos. O salmonete é moi de bo. Xulio. Así é máis barato. Correcto, exactamente. A primeira mira, entrega. Cortei en trozos así máis grandes porque, o sea, máis en toros gordos, porque a mí gustaría facelo inteiro, pero a verdade é que é unha peza bastante grande. Entón, para 2 ou 3 persoas para probalo, xa nos ven así, vale? Entón, mira, eu paseino unha vez, esperei a que absorbera un pouquinho e vou Claro, pásalo unha segunda, que estaba vendo que este ten como máis fariña, non? Este ten unha fariña, si, ese acabo de pasar. Porque xa pasou dúas Este ten veces, unha fariña de trigo e fariña de garbanzo, vale? Eu mesturei dúas, podemos usar só fariña de trigo ou as que queiramos. Por que fariña de garbanzo? Porque o fai máis crocante. Entón queremos que quede unha parte de fora moito máis crocante. Isto podería usarse o cacharro para isto. Pois veña. Queres usar o cacharro? Espera. Ahora, cando queiras. Super consello. Se mesturamos fariña de garbanzo con fariña de trigo, conseguimos un rebozado moito máis crocante. Perfecto, Que super consello máis directo, claro, conciso. Claro. Moi ben, E agora que sería máis crocante. Poñémolo a freír co aceite ben quente. Bicho que che puxeron. Por qué? Puxenche, Pero por qué? Ai, non, a que pasou?
Vale, a idea de Xulio é que quede máis crocante, por iso mesturo as fariñas, non, Xulio? Eso é. E agora Entón, fritir. Ahora a fritir co aceite quente, vale? Vale. Porque non temos que terminar de fritilo, porque despois vamos facer unha salsiña na que vamos a rematar o peixe. Ole. Vale? Entón, xa teño aquí preparado isto para sacalo despois. Entón, pues simplemente eso, ter cuidado que non se nos queime, porque necesitamos o fondo desta tixola despois para facer a salsa. Vamos desglasar nesta tixola, desglasar aí? Quitando o aceite. Quitas o aceite, Mira que vareño. o temo de sempre, co aceite do peixe. Que vas con el? O aceite do peixe hai que desbotalo, ou ben utilizalo para outro peixe, Claro. pero contamínase demasiado de sabor de pescado, Sí. Sí. Se é Non é que mellor- se estropee, é que sabe a pescado. Claro, Entón, se ben, aceites pos- o ideal é se fixeches un peixe como este, que ten bastante sabor, como moito fría algo que teña máis sabor, unha xouba, unha... É Pero senón, verdade que este peixe é o peixe favorito dos cociñeiros e das cociñeiras? Pois eu, a maioría dos cociñeros cos que falas, di que lle encanta. Que lle encanta? Sí. O sea, se ti vas a un restaurante, podes pedir este peixe, pero sabes que van facer ben porque lles gusta. Bueno, non sei. Van a Non sei se intentar. farán ben. Van a intentar. Para eles seguro que o fan ben. Bueno, sí. Si me ven a mí, non. Pero mira que ben ule xa. Xa, que ule, Ule super ben, Mira, eu salguei no principio, ten unha carne que é moi delicada, pero é moi sabedeira. sabedeira. Hai que ter moito cuidado porque cando está cociñado é moi frágil, o sea, rómpese moito. Sí. Por eso, mira, fíjate os lombos que fixo Veo, son pequeniños, porque se os fai grandes é probable que ao daría a volta, verdad, Veo, que rompa. Sí. Agora vamos ver os lombos de Begoña, pero antes temos que chamar ao noso convidado de hoxe, señoras e señores. Recibimos cun fortísimo aplauso a José de Lugo. Un aplauso para él. Hola, José. Buenas tardes. Vente por aquí, ¿Cómo ¿cómo estás? estás? Vente por aquí, vamos a ir a Begoña porque quería, Xulio, que mirásemos os seus lombos. A ver, Bego, móstranos Mira. a dianteira, a ver. Buah. Mira. O lombiño, o que fixen antes espiñalo por completo e deixalo simplemente ca carne limpa. Vale, entonces, ahora o que estou facendo aquí é un caldiño, vale? Entón, dourei un poquinho de allo, un poquinho de cebola, un poquinho de pemento roxo e agora vamos a botar este tomate, Mima, que ten unha pintaza este tomate. que esta animada. verdad. Isto que é como a base do guiso, non? Sí, é como unha base do guiso. Vaya pedazo Vale. cama que llevas Verdad. ahí. Buah. Entón, aquí o que facemos, vamos facer un caldiño donde vamos a rematalo. Vámoslo facer frito e por rematalo no caldo. Vale. Estás contenta que a tua Estou receita? contenta, sí, Home, gústame, home. Está contenta. Bueno, Sí. José, que tal? Como estás? Ben. Sí. Estás Ben. preparada? Eres moi fan do salmonete? Como te levas con él? Son máis da carne, pero tamén me gusta. Tamén me gusta. Claro, é que sendo de Lugo. Home, Claro. Mar de carne, non? é que date conta de onde veñen a comprar. Correcto. Os actores famosos, non? Que van a Lugo, exactamente. Eso mismo. Pois este é o guiso que che propón Begoña Vázquez, que eu creo que vai estar moi bo. Veremos como está ao final e agora imos ver o de Xulio Mate. Arrímate aí, mira pa aí, Hola, José. Salmonete con Que tal, dobre Julio? rebozado. Mira, eu Que auténtico vou sacar maneiro. xa, vale? Mira, eu paseino por dúas fariñas diferentes para que quede crocantiño e dorámolo fritindo, ves? Mira Buah. que cor dourada máis chula. Entón vámoslo Buah. sacar para aquí. Por que non facemos de todo? Porque non queremos que se nos queime todo este resto que temos aquí da fariña no aceite. Entón, mira, isto vamos a facer o seguinte. Vamos a deixar aí para que chupe o exceso de grasa. E chivoume que o vai acompañar con salsa de laranxa. Unha salsa de laranxa que vamos a facer aquí, mira. Ahora vimos para aquí. Botamos aquí todo este aceite. Que o que temos que facer antes de gardalo, en caso de que gardemos, é esperar a que repouse, pero isto gardámoslo, quedámonos con él. Ti queres Todo o sabor da fritura, o vale? pozo, non? Queres o Entón pozo. isto agora vamos a apagar, Moi ben, vale? Xulio Isto está... deixámoslo aquí. Está o día. Está o día. Mira, o fondo da tixola ten restos de fariña aquí que nos vai axudar un poquinho a espesar a salsa Ole. e ten o sabor todo da fritura do pescado. Entón agora aquí vamos coller. Ten cuidado con a manteiga, Xulio. Nada, eso tranquilo. Mano. Bueno, mira, primeiro de todo entón vamos botar aí uns allos para que non se nos estrague a manteiga. Claro. Isto é para despois, para unha guarnición que vamos a facer. Mira, botamos aquí o zume dun par de laranxas. Salsa de laranxa con trajizo. Veremos que é o que pasa aí, José? Eu non sei se ver máis o salmonete do lado de Xulio ou o salmonete do lado de Begoña. Ti que dis? Este tens que probalo, porque Eu casa creo de que maravilla. van a estar os dos super bons. Xa. Pero se tiveras que levar ali á parte central da muralla, sentarte cunha cadeira, unha mesa, un mantel que pasasen todos os lugueses e as luguesas, cal levarías? Aí xa me metes nun apuro. Eu levaría os dous. Home, Guiso contra salsiña
é peixe frito de Xulio Mato. Vou-te mandar á zona de sufridores, Pero, depois chamamos. pero co da laranxa vai estar moi bo. Ai, ves. Sí, xa verás como si, xa Porque verás eu, que che gusta. porque eu moitas veces fago polo a laranxa e ao limón. Amigo. E E xa te dalle risa a Begoña porque di, xa verás cando probe o meu. Xa verás cando probe o meu, verdad, Bego? Claro. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, depois chamámoste, vale? Un aplauso para José de Lugo. Bueno, señoras e señores, delicado, saboroso e moi vistoso o salmonete nunca pasa desapercibido, non. A súa cor salmonada débese aos mariscos que lle gusta comer. E claro, con tanta boa dieta é normal que sexa un dos peixes favoritos de todos os cociñeiros. É certo que non é barato, pero bueno, mañán é festivo e aquí estamos para darvos ideas. Queredes facer unha comida especial este 1 de maio? Pois mercade salmonete. Estes meses son os mellores para ilo pescar. Dende agora e durante todo o verán. Por certo, que os hai de dous tipos, os de rocha e os de lama, que sei que andan por augas algo máis profundas. Parece que uns son máis sabedeiros que outros, pero para nós todos están deliciosos, sexa a prancha, fritidos ou nun guiso, son unha exquisitez. Así que dádevos unha alegría neste festivo ou no Día da Nai, que é este próximo domingo. Que ninguén se esqueza e lembrade contarnos que vos parecen as nosas propostas como sempre en @voltascoprato e felicitad as vosas nais, por favor. Facedio. Bueno, non hai ninguén como unha nai, verdad? No, Begoña? non hai. Ninguén como unha nai. É verdad. Mira, Marisol da Trepa. Aí. Marisol da Trepa. Ou eu tamén teño un fillo. Bueno, pero ahora estamos falando da tua nai. Sí. Marisol da Trepa. A miña mãe querolle moitísimo. Dille aí, Marisol. Marisol, eres a mellor do mundo. Aí está. É verdade, é a mellor mãe do mundo. Aí está. Bueno, a miña é mellor, pero bueno, non... Pero na tua casa, depois na miña na miña casa. Correcto. Na casa de cada un. Cada un a noso... Home, que se ten que ir miña nai á tua casa e a tua nai á miña, Bueno, íbamos a arranxar. é seguro. Veña, contame como Mira, vai o guiso, contoche un Bego. pouco. Que estou facendo? Escachándolle un pouquiño de pataca, Ajá. vale? Ole. Así, para que nos engorda a salsiña. Moi E ben. agora vamos a botar xa o caldiño das espiñas. Que xa o temos feito, por se non nos daría tempo. Vale, ese é o caliño que ti farías que as espiñas do salmonete, non? Exactamente. Vale, vale, vale. E aquí que teño? Aquí teño, para facer o machucado, Pan con amêndoas. pan con amêndoas, sí. Aí está. Eu que fago para facer os machucados? Para facer os machucados é importante que Espera, estén... espera. Vai ser un consello. Bueno, eu que sei, sí, cacharro. Non baixou? Queres pedirlo outra vez? Un cacharro. Para facer os machucados é importante cortar o pan finiño, porque así queda moito máis crocante e moito máis sabedeiro. Vale, tamén a amêndoas, se a vamos a tostar para o machucado, tamén cortala finiña, vale? Así como teño aquí no sartén. Vamos a dar un aplauso a Begoña, veña, un aplauso para ela. Grazie. Begoña, moi ben Begoña Vázquez, Vamos a botar azafrán, Un que temos pouco de aquí. azafrán. Vale. Aí. Ole, Vale. eso vai estar buísimo, E agora vámolo así. Tostar un chisquiño, e así que este tostado, vámolo meter machucado no caldiño e triturar todo. Isto é como o punch de sabor, non, do guiso. Sí, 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 Cando, sí. pamba! Isto, Isto é para machacar a Xulio Mato, entendes? Isto é para machacar a Xulio, non o fai por outra cousa, Isto de machucar. no. Vale, digo xa ahora, Sí. que non vai esta... Xa Está vestiu unha palabra- atrapallada. Está atrapallada. Non digas Non digo palabrotas. palabrotas. Mira, como se chama a tua receita? Que A nome miña ten? receita, suquet. Suquet. Sí, guiso de salmonete, suquet. Pero Vamos a facer agora o peixe solo vamos a botar por a parte da pel, que non me salía, da pel. Estás ben, estás ben. Estou ben, estou atrapallada. Suquet. Suquet, para a xente da casa. Chamádenos, como se chama o guiso de Begoña? Suquet. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo, como se chama? Suquet. Vale, e agora estaba explicando que pos polo lado da pel. Vou enfariñar o peixe, Ajá. así, para que se nos sele, e vou facer solo por a parte da pel. Da pel, vale. Aí. Por qué? Non vou facer moito tempo, porque quero que me quede moi crocante a pel. Hai unha receita que a mí me encanta que se fai ca propia escama do salmonete. Ah, sí. Sí, e a pel do salmonete é super rica, super Pero rica. por eso entón pos por debaixo para que quede máis crocante. Claro, para que Porque quede vas máis pasar máis crocante. dun lado que do outro. Sí. Ah. Depois o que vou é rematalo no caldo ca outra parte. Moi ben. Vale. Ostras, Entón. mira. Vas moi ben, Vou ben, Que animalada, Sí, sí. Vas moi ben, Vamos con Xulio Mato a ver se vai tan ben. Vou super ben. Para tocar mi nariz en tu pecera y hacer Ves, eu tamén te boto moito de menos, Xulio Mato. Xa Xa non estou aquí. sei. Os xa días sei. son longos. Non é verdade Son porque duros. virías antes. Son duros. Porque ves?
Ahora veño con tempo, que ahora estamos indo un pelín máis tarde, Bueno, pero si mira, queres veño antes. quero que probes este. Por tomar un café contigo, eu marcharía hasta Vigo. Xa está, xa está, xa está. Non é lo que pongo os títulos dos programas. Proba. Ves, mira, é que me quere enamorar, Espera, eh? Sube. A ver. A ver. Como está de sal? Ben, igual lle podes botar un pelín máis de sal. Sí. O meu justo, eh? No, o teu gusto é universal. O meu justo. Aí está, un poquinho de sal. Mira, entón, o que Oh, facemos está bo, agora? eh? Isto que temos aquí frito, Está bo, sabes por qué? Porque a min gustame moito a laranxa, Sí. Pero se non chifla moito a laranxa non é moi invasivo, claro, sabes? O sabor da salsa non é nada Ten invasivo. que predominar o peixe. Correcto, correcto. Mira, entón agora vamos deixar aí o chup-chup, que se nos vai facendo un poquinho, despois daremos a volta. Oh, ao vai, que peixe, tes vale? aí, amigo? Mira, aquí teño o allo que botamos na manteiga e unhas chalotas. Joa. Entón agora teño aquí unhas pataquiñas pequeniñas destas, Ostras. cocidas, e vámolas botar aquí tamén. E vamos ter unha guarnición de patacas á manteiga con chalotas riquísima. Atención a esa tixola de Don Xulio Matos, está de la vendo, é a tixola da maravilla, é a tixola do sabor, é a tixola do acompañamento, porque ten allo, manteiga, allo, chalotas e unhas patacas cocidas, que é un canto pas pola manteiga, Xulio. Eso é unha maravilla. É Mira, un canto pas e agora pola vamos a botar manteiga. aquí unhas ervas, as que queiramos, vale? As que máis nos As que gusten. teñas. Claro, eu neste caso teño un poquinho de alfábega, un poquinho de romeo fresco e un poquinho de perexil. Vámoslo picar e vamos a botar aquí un toque espectacular para esta pataca. Moi ben, Espectacular. Estou pensando xa non quero ir tomar un café contigo, quero que me cociñes. Sí, verdad? Mira, a pataca podemos ter adiantada o día anterior, porque o resto da receita é moi doada de facer, eh? Hola, miro como se Mira, impregna. ves como vai collendo, e que brillo colle. Sí, sí. Espera, non quero estropear a piel. Aí está. E Begoña nerviosa e metendo ruido, porque ve que está complicada Pero une superben, a situación. Une moi ben, Une moi ben. Une moi ben. Pois eso, vamos picar un poquinho destas ervas. Sorprendente, eh? Sorprendente. Mira, por outro lado, Positivamente. e por outro lado aquí teño esta laranxa que simplemente a pelei e funlle quitando, deixei todo este tendón, o tendón central da laranxa que nos pode servir para Por que botar aí cortaxe en cociñar. cuarteiróns así? Deixaches eso? Claro, porque así temos os gajos limpos da laranxa, ves? E non topamos ningún pelexo, vale? Ah, Entón, estes están pelados ao vivo, me din que se chama isto. peladas ao vivo. Debe ser. Mira, botamos Porque este non hai zume pel. tamén. Vale, Non hai pel ninguna, entón todo o que vamos a topar, incluso se nos desfai algo por aí, que non pasa nada, Sí, sí. vamos a topar a laranxa sin ningún pelexo. Bueno, de verdade que as receitas de hoxe notase que mañán é día festivo, día do traballador, e a traballadora notase que é mañán. É na túa honra, cañón. Porque sí. No, notase que é mañán porque hoxe estamos con receitas. Hombre, isto son Moi boas, uns receitos. Aparece no dicionario. Aparece que Tú, Eu unha porque- foto. O traballador. vou con Begoña que vou repartir cartiños, e andivo aquí facendo ruido, verdad? Co batedor, co vaso batedor. Vamos alá. e non dicía nada. Ah, triturache o guiso. Tritureino, sí. Espera, temos que repartir cuidado. cartos. Manchaches tú. No, contigo, a mí dame igual. Veña. Alfonso, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Oiche, ti viches que Begoña triturou todo o guiso. Todo, que ya lo estoy viendo. Bueno, así me gusta. Mira que pintaza. Así me gusta. ¿Desde dónde nos chamas? Lorense. Ahí está, gran cidade, eh? Gran cidade. Gran cidade, eh? Gran provincia. Gran río, gran cidade. Gran todo. Sí, encántache, verdad? Sí, home, claro. Sí. Sí. Escoita unha cousa, Alfonso. Ti algunha vez trituraches un guiso así como Begoña hoxe? No, Ves? É que non todo o mundo ten a túa maña, Begoña. Pois que probe na casa, porque queda espectacular. Bueno. Tú mira que pintaza ten. Bueno. Veña, por 50 euriños, quero que me digas como se chama o guiso de Begoña. ¿tú qué? Moi ben, aí ben. está, 50 euros que marchan para Ourense. Moi ben. Para Alfonso. Vai, Alfonso, escoito por aí que está acompañado, non sei se yo chivo alguén ou non, pero está por aí acompañado. Vamos che mandar un bico moi grande, vale? E xa sabes que podes vir cando queiras, vale? No, no puedo, no. Bueno, pois se non podes, non pasa nada. Está mi madre aquí conmigo. Non pasa nada. Bicos... Y también chapo también. Escoita, Alfonso, bicos pa tua nai, que ademais está, é o seu día o domingo, vale? Sí. Oh, gracias. Veña. Cociñeiro tamén. Chao, hasta loguiño. Chao. Por aí Mira. estaban Alfonso, súa nai. Qué maravilla. Sabía do suquet. Moi ben. Ola, mira, coache ahora, despois, claro. Mira, pois que lle faga a súa nai este guiso. Mira. Estaría ben O que o día de nai que domingo- lle cociñara a nai ao fillo, non? No, que lle faga o fillo a nai. O fillo a nai. Claro. Sí. Igual que vas a ¿Ves? hacer ti, cañotas. Sí.
Queres probar a salsiña? É que iso ten que estar boísimo. A ver, que che dou unha pouca. A ver, pouco, é que iso ten que No, queimar, pouco, que non merecer máis. Así xa che chega. A ver, para todos que sodes fillas en Galicia, o domingo, pois tedes que celebrar ca vosa mamá, ca vosa familia, Exacto. facedelle este guiso, verdad? Hombre, Porque isto, vamos, podes facer tú? si podo. Tamén yo podo facer miña tía, darmo a min e eu dicir que o fixen eu. Non o vai creer tua mãe. Xa. Pero, a ver, tamén é bonito, Sí, Está intentalo. boísimo, Claro. Oh, Biches. boísimo, Begoña. Home, Ese gritito no pegache co meu. Porque home. está... Porque evidentemente gustoume máis o de Begoña que o teu. Pois moi ben, pois vas tomar café con Begoña. Claro que sí, que xa venta ben. É verdade, é verdade. No, está moi boa, estamos dous moi bons, non é broma. Sí, é broma, é broma. Bueno, Bego, Listo. marchando vas moi ben, non? Eu estou lista, Está sí, perfecta, Vou pois deixar imos- que se termine de guisar un pouquiño e xa está. Imos con Xulio Mato. Xulio, foi sin querer, ó. Xa. Foi, Foi sabes, o subconsciente, foi o subconsciente do sabor. porque o inconsciente xa es ti. Queres que probe outra vez? No. Se queres fago... No. Sí. No. Fago chungo. No, no. Fago chungo, No, se queres. no. De verdad? No, ti xa non... Xa perdimos o que tiñamos entre No, nós. xa vou te quitar de favoritos. Vamos, ya, tío. No, pero mira, sí que quero que probes. A ver, veña. Bueno, quero que Outra probes vez. primeiro unha pataquiña deste. Pero eso vai queimar, ó. Pois soplalle. Antes xa se Hoxe non fan máis que darme de comer, A ver, veña. Esta polo domingo, que é o día de mamá. Aí está. Veña. Espera. Veña. Fala ahora. Fai ruidito ahora. Non está tan quente, ó. Está buenísimo. ¿Ves? Gracias, Fran. Ahora, mientras vas a falar ca xente, se queres, vai che arrepiar. Está moi boa, non? Está moi boa, pero está un pouco quente. Jo, pues cochinche un trociño pequeno para que non te queimaras, eh? Venga. Bueno, Veña. Vou ahora falar mira. con José de Lugo se me deixa as pupilas queimar. Veña, vamos para lá. Espera, vou. A ver. Queimoute. Queimou. Non moito, é un pouco. É que a pataquiña queima. Claro. Pero él foi porque se enfadou. Como lle fixen un ruidito así ao de Begoña, sabes? Enfadouse. Claro, É que teño que estar máis comedido, verdad? que non te has A cuidado. culpa non te é has cuidado, miña. Sí. Mira, estades vendo aí, toda a xente que está no público, estades vendo aí as dúas receitas, a de Xulia e a de Begoña. As dúas teñen un aspecto maravilloso, así que lle vou pedir á xente que bote a mau alzada, vale? E de levantar a mau se vos gusta máis a receita da esquerda que a de Xulio Mato. Por favor, levantad a mau os que pensedes que a de Xulio Mato está boa. Bueno. E agora que levanta a mau quen pense que o de Begoña Vázquez vai estar máis bo. Aquí hai xente que levantou... Sempre pasa igual. Non se pode ser máis gallego que querer comer todo, verdad? É así. Hecho que hai. Hecho que hai. Hecho que hai. E ti como ves a situación antes de ir para lá? A situación vexo complicada porque van a estar os dous buenísimos. Sí, certo é. Bueno, pues Pero chega un bueno. momento de ir velo, polo menos, velo de cerca. É probalo. É probable, veña. Vamos con Xulio Mato. Un aplauso para José de Lugo. Vamos para lá. Veña. Con Julius. Aquí. Primeiro vamos... Primeiro vas ver como emprata, Primeiro como vamos se prepara, poñer. como deixa bonito. Vamos poñerlle unha poquinha pataca con Ole. esta chalota. Salsa de laranxa con patacas quentes. Que pintaza. Está todo quente, eh? Es Ten el cuidado de non bonete, te queimar, eh? Sí, pregunta ya aquí a Cañota. Sí. Teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Quen queimou as papilas gustativas de Fran Cañotas? Non, é broma. No, é broma. De que é a salsa que fai hoxe Don Xulio Mato? De que é, Xulio? De laranxa. Está moi boa, por certo, eh? Está moi rica, Sí, verdad. está moi boa. De A que ver é se a te gusta. salsa que fai hoxe Xulio? De laranxa. De laranxa, pois chamade ao 664-483-419, 50 euros, en xogo non podemos dar máis cousas. Mira, quero aí dicir. tes unha coliña É así, chamade. que queda unha maravilla. Un aplauso para Xulio Mato, por favor. Moitas gracias. Con eso que? Que podemos con eso? Ten Vamos unha a ver. pintaza. Esta Vamos a ver o de vamos Bego. preguntar outra. Ten unha pintaza. Vamos ver de ver. Me cacho. Bueno, me Buah, cacho. O meu fixencho sin espiñas. Mellor. Eso é o que me foraban a min as espiñas. Pero Mira. oye, moi ben, eh? Aí vai, mira que salsiña espesiña queda. Buah. Vale. E agora vouche poñer este trociño así de lomo. Que animalada. Aí, Que corten. A ver. así. E vámonos terminar así con un pouquiño de Buah. ceboliño. Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, por favor, eh? Por favor. Gracias. Que iso? Que iso? Faltaría máis. Vaya cor. E agora sí, amigo José, chegou o momento de probar. Pois probaremos. Pois vamos probar, vente. Tira para. Por probar non hai problema. Non hai problema por probar, sempre que este bo, non.
Vai estar buenísimo. Vai estar boísimo, sí, sí. Aí vemos a Begoña rematando o seu prato, que teñen un aspecto impresionante os dous, Os dous unha cor maravillosa, a presentación espectacular, de verdad, Estades a tope hoxe, Non ten espiña nin ten ración. Nintendo o de Begoña. Bueno, José, cando moi queiras, bonito, Bego. Pois cando vamos. queiras podes ir probando as dúas receitas do Voltas co prato do día de hoxe, e xa sabedes que repartimos cartos, así que chamade, porque de que é a salsa que acompaña o salmonete, perdón, de Xulio? Salmomete. Salmomento. De la Manxa. De laranxa. De Laranxa, 664 4834 19, vale? 50 niños e xogo. Estás ben, Begoña? Sí, fíxeme gracia que dixeches. Mira, pois Salmonete. eu que son unha boa persoa, vou vos dicir parabéns aos dous cociñeiros, porque son as receitas moi de Tamén a ti, festa. hoxe quedache moi ben esta camisa. Verdad? Sí, favorecete. É que creo Vai pa un que picnic. vai no ton das cores que che gustan a ti para os teus locais, verdad? Sí. Daba a min así un pouco a idea. Venga, vamos a repartir cartillos, imos a Teo. Juan, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Aquí todo ben, mirándovos, como todos os días. Así me gusta. Moitísimas grazas, Juan, moitísimas grazas. Oye, gusta o salmonete? Moitísimo. Ves? Pois A ver, entón, que non lle gusta. entón telo Moi facilísimo. boa pinta, sobre todo de Xulio, con naranxa, Ah, Gracias. ves? Moitas gracias. Como? Espera, pero que dixo? Que dixo? 50 euros. De que é a Xulio, ten salsa? moi boa pinta. De que é a salsa, Juan? De laranxa. Moi ben, aí está, 50 euros que marchan para Teo. Moi ben, moi ben. Pois... Juan, xa sabes que esta é a túa casa, así que cando queiras podes vir, vale? Moitas grazas. Veña, un bico grande, parabéns. Chao, chao, Vamos. gracias por vernos. Chao. Chegou un momento de verdade, señoras e señores, despois destas dúas pedazos receitas festivas, de días de nais, de días de pais, do que queirades, José de Lugo ten que dicirnos quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Gañarían os dous, pero hoxe vou elixir a... Begoña Vázquez, Begoña! Sin espina, Begoña sin espina. Bueno, señoras e señores, non marchamos, queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, na voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao.